Deputación organiza un verán máis o campamento da Ourensanía Explora Ourense en colaboración con Sustinea. Unha proposta que une ocio e concienciación medioambiental para os máis novos e afonda no coñecemento da riqueza natural da provincia. O campamento da Ourensanía, o Explora Ourense, vencellar os máis novos da provincia, os que terán a posibilidade e a responsabilidade de dirixir o futuro deste territorio co máis noso, coa nosa alma, que é a nosa paisaxe, o noso territorio é un dos rincóns, dos lugares máxicos da nosa provincia. O campamento está dirixido a nenos da provincia de Ourense, do 1 ao 7 de agosto para nenos de 12 a 14 anos e do 8 a 14 para os de 9 a 11 anos. O lugar, o complexo turístico do Corgo, no concello de Muíños. O que buscamos é que sexa unha experiencia inolvidable para eles e que se acorden, toda a súa vida, que estamos convencidos de que pasa, porque normalmente cando remata o campamento e cando nos imos atopando con estes rapaces ao longo dos anos, a moitos deles cambias un pouco a súa filosofía, sobre todo no tema de recoñecemento da natureza, de vocación. Moi habitualmente, rapaces que hasta ese momento non tiñan unha vocación ambiental, a partir dese momento sí que buscan que o seu futuro, incluso laboral, sexa relacionado co rural e co medio ambiente. Entre as actividades habrá roteiros, travesías en kayak, descubertas etnográficas, tiro con arco, vivaque, veladas e xogos. Sobre o estado da auga do Encoro das Conchas, o alcalde de Muíños matiza que non é responsabilidade únicamente do seu municipio, que son moitos os que influen. O que a auga neste momento, a Dios gracias, como se dice, pero sobre todo ao esforzo que se ven feito desde distintas administracións e ca concienciación que temos feito, sobre todo na línea alta, porque pensai que ás veces me culpan a min, alguén ten que culpar de que o embalse de Conchas teña cianobacterias cando realmente os 10 concellos da alta limia, dunha maneira ou doutra, verten no embalse de Conchas, con todo o que supón a agricultura que hai ali, a gandeiría e, sobre todo, granxas de certo nivel